Acompañamos o alcalde Santiago Freire a unha visita á lonxa de Testal para comprobar a evolución dos traballos que actualmente se están a executar nas instalacións e que teñen como a principal finalidade mellorar as condicións laborais dos mariscadores e dos propios traballadores da confraría. A actuación cun orzamento duns 500.000 euros é sufragada pola Consellería do Mar. Son as obras orientadas fundamentalmente a mellorar as condicións da cuberta dese edificio, a ampliar as dimensións do mesmo, a mellorar as condicións de illamento, impermeabilización e tamén climatización desa instalación. Por outra banda, supón a reorganización das tarefas que se desenvolven no seu interior. De feito, neste momento das obras, pois retiráronse os elementos acopiados no interior da mesma para poder desenvolvela con normalidade. Esta é unha actuación moi demandada e fundamentalmente que ten como objetivo pois favorecer as condicións laborais e as condicións de traballo de un colectivo tan importante para Noia e para o noso entorno como é o colectivo dos mariscadores e mariscadoras. Ademais, a actuación ten tamén outra finalidade, dotar as instalacións dunha estrutura a xeito de graderío para que a xente que o desexe poida seguir a clasificación e poxa do marisco sen interferir a actividade diaria da rula. Ademais, vai a permitir que todos aqueles turistas ou persoas que estén interesadas en facer o seguimento do proceso de clasificación, do proceso de transformación e procesado do bivalvo, do berberecho que chega a lonxa, pois que poda velo como un atractivo turístico. O bo ritmo que marchan as obras fai que o Executivo confíe en que poidan estar rematadas para o inicio da próxima campaña marisqueira, alá polo mes de setembro.